E en relación coa cuestión do valedor, a nos desde o Bloque Nacionalista Galego parecenos importante que o proceso de remuda a frente do valedor se faga canto antes. Desde logo creemos que non valen excusas, danos a impresión de que o Partido Popular está utilizando pois, precisamente un intento de modificación da lei reguladora do valedor como unha excusa para adiar o que sería o normal e que poñera ao frente da institución un novo valedor. Parécenos desde logo que calquer medida de mellor funcionamento da institución é estudiábel, que hai moitas vías polas que se poden axustar os gastos non que require a institución para o seu bo funcionamento, pero en todo caso o que non vamos a facer nos é ser cómplices nun proceso de desmantelamento desta institución. Desde logo, nos parécenos que o valedor cumpre unha función de tutela importante dos dereitos dos cidadáns, de defensa dos cidadáns ante incumprimentos por parte da administración das súas obrigas, e o que non pode ser é que a estrategia que neste momento parece debuxar o Partido Popular é como ir minguando a capacidade de actuación desta institución claramente para logo xustificar a súa desaparición. Nos insistimos, calquer tipo de actuación que vaya para un mellor funcionamento da institución vai a ter o aval do BNG. En todo caso, o que cremos é que tamén neste momento urxe que antes de que remate este período de sesión se poda levar adiante o proceso de remuda do valedor e que as conversas para poder, digamos, culminar este proceso se inicien canto antes e ademais se fagan con luz e taquígrafos. Igual.